Opa, xentiña da boa! Que bo. Sen azúcar, para min, só sen azúcar como a centola. Sen loureiro, solamente sal e listo. Aí cada un, agora. O azúcar ven agora, no padal. Un xeado de menta. Imos a facer así, ahora, aí, a pulmón, en pleno inverno aquí, en decembro e tal. Un xeado de menta. Con, aquí ven o interesante, marrón glacé. Imos, aparte, bueno, o marrón glacé, queres que vos diga así tamén? A castaña é un... Pois é un símbolo da nosa terra, non? De Galicia. Pero o marrón glacé xa fíxose extremadamente internacional. Xa pelexan por el, non? Solamente ese bocadiño, metelo no padal é algo fantástico. Pero imos a traballar con el un pouquiño. Un nada, un xiro, como sempre, con 4 ingredientes. Ingredientes, ademais, que eu penso que temos na casa. Porque temos leite, temos uns ovos, leite condensada, azucre, teño no congelador, teño un pouquiño de nata que vou montar. Nada, medio cunca de nata, un pouquiño máis de media cunca, que non hai ni que terminar a montala. Non facemos xeados na casa porque non queremos. E bueno, falta o marrón glacé. A ver por onde anda o Rafa Durán. Donde farán o marrón glacé? Donde cultivarán ese gran produto? Que nos explica un pouquiño, non? O fantástico compañeiro don Rafa Durán. Vamos a ver por onde está. Rafa Durán, por onde andas, compañeiro? Hola, Xoanqui, amigo. Oído en San Cibrao de Arviñas, provincia de Ourense. Chef, se queres marrón glacé, eu levoche marrón glacé e o que ti queiras. Que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Ademais, teño que dicirche que xa vexo a luz ao final do túnel. E sabes o que hai? Vigo, está Vigo, con John Lennon e 42 millóns de luces LED. Just a little bit longer. Please, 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 tell me you're going to. Now how your daddy don't mind, and your mommy don't mind, if we have another dance, yeah, just the one more time. Estou con Lucía, responsable de calidade de Cuevas, unha empresa que leva traballando a castaña cantos anos? Moitísimos anos. Moitísimos. Sí, pero bueno, con marrón glacé empezamos nos anos 80. É que eu veño por iso. O chef encargoume que lle levara marrón glacé. Marrón glacé, para os máis entendidos. Que é o marrón glacé? O marrón glacé é unha castaña confitada e glaseada. Eso, Vale. así a grosso modo. Marrón en francés castaña, glacé, glaseado, Glaseado. non? Aí vai un dato porque nos tachevos somos así. Como é o proceso? Esta castaña é galega, non? Sí. Chega a castaña a estes almacéns e que pasa a continuación? Nos sometemos a castaña a un pelado a vapor, un pelado moi delicado para que a castaña, o froito, quede totalmente íntegro para elaborar despois finalmente o marrón glacé. Tras o proceso de pelado, vaise cocer, Sí. confítase durante aproximadamente 4 días, movéndose almíbares de diferente concentración de azúcar. Despois esa castaña vai a uns tanques de reposo e, por último, sería o glaseado. Tras o glaseado, témola tamén nunha zona de secado, cunha temperatura e humidade controlada, para despois finalizar o proceso envolvendo a esa, metendo no envase final. Que maravilla, que ben contado, como se nota que traballas aquí, Vamos a ver, algo que a min teño unha dúbida, ti que entendes de castañas. Nós na casa, os que non sabemos, cocemos a castaña, deixámola cocer, e despois custa moito pelar. Por Sí. qué? Bueno, tamén depende de moitas da variedade da castaña, depende da maduración desa castaña. E, bueno, sí é certo que ao tamén pelala despois, tras o proceso de cocción, esa pel vai deixar uns sabores quizás máis amargos que no noso caso non nos interesa. Porque vos o que facedes é escaldar a 100 grados durante Efectivamente, nada, un minuto ou nada. menos. Pasa Escaldar. en continuo. Como en se fai, continuo. a castaña é como percebe, para que vos quede. Metedes, sacades, escaldase. E despois, se queres, cócela. Xa pelada casi, non? Efectivamente, sí, totalmente pelada. E despois vai, como dixeches, nun continuo proceso de glaseado, perdón, de glaseado, non, de almibarado. Un confitado. Vale.
É o Vostedes a confitado. vosa técnica. Vale. E se che pregunto unha receita ou un postre con marrón glacé, métoche nun compromiso ou non? Non porque eu non elaboro postres, pero hoxe seguramente aprenda algún, pero a min gusta o marrón glacé solo, acompañado dun café. Para min é un momento meu de marrón glacé. Eu non sei que irá facer Xoanqui hoxe na receita. Compañeiro, vale o produto, non? Vale, pero perfectamente. Sabía eu vale. que sí, ademais hoxe estamos preto, aí cho mandamos, veremos que fai se fai unha receita, porque así soa, xa dixemos que vale. Sí. Graciñas por atendernos, Lucía. Gracias a vos. Agur, compañeiro, moitas grazas. Aquí o temos, esta maravilla. Estou totalmente, radicalmente de acordo con esta compañeira. Porque é un bocado maravilloso, é algo desto que pechas os ollos e disfrutas do sabor. Intentas concentrar todos os sentidos no padal para poder disfrutar desta maravilla. Intentaremos, o que vamos facer é intentar alterar o menos posible. Entón imos acompañar con ese xeado que xa dixemos, non? Despois de varias probas, consideramos que chegamos ao punto de definirlo como, pois, está chego. Ademais, é o xeado é unha das sobremesas máis digestivas que hai xunto ca froita fresca e tal, cando facemos estas comidas copiosas e iso. E, bueno, para festas como pode ser no Nadal, é moi interesante traballar con este tipo de postres, sabes? Tamén un só marrón glacé xa pode chegar para aromatizar, para darlle sabor a todo un postre. Evidentemente vamos querer máis. Non vamos conformarnos con un, porque como te poño, son unhas pipas. Empezas por aquí e acabas por aí. Bueno, comezamos. E comezamos collendo un cunco. Vale, e outro cunco para o lixo. Ben, e un cazo para poñer a infusionar a leite. A ver... Mira que teño cacharros, non me podo guixar. Non o... Ben, leite. Adentro. Aí vai. Prendemos o lume, interesante. O de prender o lume. 9, 8, 7, 6... Cuidado aquí que non vaya por fora, Vos lo dijo a vos, pero... Lo estou dicindo a mí, en realidade. A mí xeres, ten cuidado porque te despistas enseguida e, colle, facemos aquí. Aí vai. Un par de vaíñas de vainilla. Aí van para dentro. E agora vamos a meter tamén unhas folliñas de menta. Eso, aí o temos. E facemos así, escollemos un pouquiño. Esta vou no deixar, estas partes de arriba para os empratados, quedan moi chulos nas sobremesas. E collemos así. Non botamos enteiro, porque ademais así, xa o veredes vos cando fagades, empezamos a sacar a lume xa. Isto comeza a cociña, comeza a coller este fantástico sabor da menta. Vale. Este tamén vou no guardar. Estas así. Despois, imos a retirar parte, pero outra parte imos deixala e imos triturala. Bueno, está dependente do programa, porque vades ver que é unha receita extremadamente sinxela, moi sinxela, e que seguramente a mí me debos a facer, non? Estas receitas buscas cousas así, porque despois, cando nos complicamos a vida, mi madriña querida, temos que planexar unha tarde inteira para poder facer a receita. Entón, aí, para adentro, unha culler e no número 6, pouquiño a pouco, que vaya collendo sabor todo este leite. Fora, fora, así dúas máis. Fora e listo. Moi ben. Isto retiramos para aquí atrás xa. De acordo. Seguimos traballando. E para iso, separamos as xemas das claras deste par de ovos que temos aquí. Vou coller outro cunco porque non penso tirar as claras.
As claras despois fajo unha tortilla coa mitad de calorías. Entonces, o día seguinte, levántome e dice, onte fixe unha tortilla así de 3 ovos, pero solamente unha xeva. Sinto máis delgado. Xa, vedes por onde vou, non? Os deportistas e demais sabedes que traballar cas xemas, pois moi importante, onde está a parte calórica do ovo, perdón, cas claras, é moi importante, é na xema. Tamén é onde está a parte rica, non? Porque unha xema non fai falta nin cocela se queremos disfrutar dela. Isto mesturamos con cantidad de pratos que quedan aí. Moi ben, e imos a blanquexar. Cunhas varillas hasta que queden así blanquiñas, Vale? E vale. Isto para mañán. Aí me queda. Fora, fora. Estou moi contento. E son receitas, cando facemos esos guises con esos 3 ingredientes, estas sobremesas con estos 4 ingredientes, gústame tanto primeiro porque mo decides vos. E que, ao non complicarnos a vida, anímase un a facelo. De feito, a ver, ao mellor tedes incluso o marrón glacé aí metido que no estante que decides, ui, que sempre estou guardando para eses momentos especiais e demais. Collemos 4 e facemos un postre. Non deixedes de mercar este produto porque, xa vos lo digo, e ademais é algo que sorprende. Cando veñen a familia de fora e demais, non? Pois aquí a darlle un pouquiño de tralla, a traballalo un pouco. Por fricción e o xeito de traballar estas cousas, e moitas veces a manteiga e demais, vai así, por fricción, que quede todo ben mesturado e ben integrado. Estamos vendo como xa non é ese laranxa tan intenso, verdad? Agora xa é casi un amarelo, unha cousa así. Bueno, pois xa estemos, vale? Xa blanqueadiñas e xa estemos listas. Vale, a segunda parte. A segunda parte ven... Vamos deixar aquí, teño outros. Que é casa grande. Son máis grandes, pero bueno. E o que imos a facer agora é a nata. Vine comigo que vamos ao congelador. O teño porque sabedes o truco, non? Cando os elementos están fríos, montan moitísimo mellor. Conste, aquí non fai falta montala, ou de darlle a volta, non fai falta que quede completamente montada, pero sí que casi pasime un pouco a refriar. Casi pasime un pouco, pero vai a ir para dentro, igual. Aí, ha de caer toda. Hola, veciño. Hola, Isa. Canto tempo sin verte. Mira que contenta veño hoxe. Chocolate, ben, arrapada con... Que da horta? Buah, non, este non é da horta. Traio o meu doce favorito. O chocolate. Chocolate 85% negro. E mira que me colocou a miña nena, oíche? Sí. Sabes os xoguiños das madeiras de descolocar? Sei, care. Dixo ela, ollo preparar, mira. Que chulo. Para facelo xeado. A ti gustache o forte, porque un 85% É forte. É forte, pero rico. É forte. Sabes que pasa? Ten menos azúcar que o normal. Este canto máis alto se o porcentaxe de cacao, menos azúcar leva. E daquela a min, si, é o que máis me gusta, Eu só como desto, 85%. Sí, solamente isto. E a miña cativa gustalle tamén que non vexas. Claro. Sí, ao final acostumbras o padal. Costume, e sobre todo, bueno, sabes como? A min gustame tamén, Sí. Pero sabes que eu con abelás, gustame moito. Non, pero non o integrado, collo eso e collo un anaco de chocolate. Ai, non mezcla, claro. Pero bueno, eu son dos que meten o chocolate no pan. Ai, a máis eu. A máis eu. É que mira, mesturado, a abelá tamén sempre leva máis azúcar. É mellor facelo como fas ti, Sí, Por coller unha onza así, a máis unha abelá do outro lado. Efectivamente, porque así só sí que se vai forte. Pero Bueno. é un xeito tamén de coller e de non... Eu este xado... Di. É un xeito, digamos, de meterse menos calorías ao corpo. Ai, sí. Que aquí estaba falando antes de as claras que teño aí, do Sí. ovo, é o que menos caloría ten, non? Claro. E demais. Aí E temos está. que cuidarnos para estar así con esta figurita tan... Home, bueno, eu non me cuido moito, que me gusta moito fatal. Porque, eu tamén, Pero tamén, xa non teño a voz, entón...
O xeado, este quero probalo, veciño. A ver, vai estar moi bon. O máis a min, eu comería xeados 365 días do ano. É que sí que é certo que eu sempre o digo, para os sobremesas e demais, para mí non hai cousa que máis digestiva. Prefiro tomar as tortas e as cousas así que son moi doces, sabes? Metelas de merenda ou incluso pola mañán. Gústame moito. No almorzo, sabes? Un café con leite, unha tartiña, unha torta e tal, pero despois de sobremesa. O xeado, a froita fresca, moito mellor. Mira, pai, pois xa, telo moi avanzadiño. Teño moi avanzado, de todas formas non ten nada. Pois isto do chocolate é moito. Eu teño unha amiga, oiches, que é capaz de comelo do 99%. Ai, eso é moi ácido tamén. E digo, Pero é madre que distí, é a É que eso non costume. sabe nada. Si sabe, ten ese toque ácido tamén tan rico. A min Ai, a mí non me gusta, gusta. Eu provei nunha vez, dixen xa, ao final dei ela. Pois eu este é cemento, miña filla. Sí, Con sí, este é moi facemos a casa. Ese é moi forte. Pero tamén é certo que para os postres vale moito, Xa, o do 99? Sí. Ai, xa non lle botou, botulle este sempre. Botulle ese. O 85, sí, sempre. Bueno, pois Bueno, nada. está ese a puntiño. Está a puntiño, faltalle un chisquiño, ves, para que monte. De todos os xeitos xa teño. Ves? O leite, que xa está prácticamente, a leite está prácticamente xa infusionada. Temos aquí todo o sabor. Aquí, ole, a ver. Metinlle Deixa unhas que che falta follas. aquí. Dalle. Metinlle unhas folliñas de menta máis un par de ramas de Aí vamos. vainilla. Entón, agora o que temos que facer é... Isto xa ten sabor, Que nos sobrado. suelta eso, sí. Esta non suelta, pero facemos Aí así, vai. xa está. E agora o que temos que facer é deixar a refriar un pouquiño. Eso. Porque quédanos mesturar. Retiramos a vainilla esta e collemos a mitade das follas, tamén as quitamos. E o que facemos é trituralo. Despois o vamos a ver, Entón vai a Dalle quedar... un puntiño. E vai a quedar con esas manchiñas así de cor verde e tal, o xeado, Oi, oi, que oi, oi. dá un toque moi rico. Moi ben, Entón, mira, explicamos. Temos que mesturar leite, a montada, as semas montadas, Sí. e o leite condensada. Todo xunto. Todo xunto. O cara fría, botamos así, envolvemos un vamos envolvendo e tal, e xa temos o xeado para meter no congelador. Pero, ollo, isto ten que estar frío. Como este quente, podemos botar todo abaixo. Polo tanto, o que vamos facer, chiscamos un olliño, Ah, vale. e o que facemos é deixar que arrefríe un pouco iso, Veña. quitamos as follas despois, trituramos, que eso facemos en cámara, e volvemos ca receita, vale? Genial. Eu papo unha castañiña destas. Unha soa que fome falta, Unha soa. Claro, estás deseando chiscar o ollo para poder papala. Porque na cociña non se pode comer, non se pode comer. Réñeme. Cada vez que miro para outro lado, bumba, xa falta aí algo. Ves, teño que ser rápido, porque incluso explicando, que pouco respetas, De verdad. Que pouco me gusta papar, oh. Menos mal. Unha, dúas e tres. Veña. Unha, dúas e tres. Agora. A nata, que dixen case montada, pero aquí foiseme o brazo, xa. Foiseme o brazo e case está montada xa. Bueno, temos por outra parte as semas, que imos darlle outra voltiña, aí. E... Aquí axuda mellor, Sabes, veña, tócate. Toca outro. Porque acaba descobrado, e senón o robot. O que pasa é que ao final o robot non o saquei porque non todo o mundo ten os robots eses de cociña, inda que amañan toda a vida, Porque eu nunca tanta pizza fixen na casa, tanto pan e tanta historia, desde que teño o robot. Ai, a forza fai no outro. Botas os ingredientes dentro e cando te das a volta xa tes todo montado, xa tes a fariña ben posta para facer a pizza. Unha maravilla. Pero bueno, e agora, esta parte. Ben, collemos así, estas folliñas máis verdes do leite. O leite xa o teño frío. Aí, e aí. E listo. Isto fora. Brazo batedor. Aquí o teño. E dámoslle.
Estou intentando que non salga todo por fora, todo por aí arriba. Por eso poño aí a man e vamos pouquiño a pouco. Aquí o chollo é romper estas folliñas. Témolas. Témolas perfectamente xa, sí señor, xa, vale perfectamente. Moi ben, listo. Aí vai. E fora. Aquí, trapo. Limpamos. Isto vou deixar aquí. E agora, esta varilla retirámoslo. Retiro esta que unha chéjame. Leite condensada. Para dentro. Ahí está. Ben. Ai, vou no deixar aquí porque por se acaso faime falta. Máis cousas para dentro. As semas. Eso é. E agora sí que vamos a sustituir as varillas pola lingua. Deixamos aquí. E sen bater, por eso non queremos as varillas, imos envolver e integrar a que se mesturen ben todos os ingredientes. Estes, antes de meterlle man aí ao leite este con sabor a menta. Saborazo. Collede, mirade vosotros, cando saquemos a infusión, o primeiro que temos que facer é coller un pouquiño de salite e probala. Aí sabemos o punto de menta que hai. Con respecto ao que temos nosotros no padal e ese sabor, botaremos ou non botaremos máis ou menos menta aquí dentro. Con 8 follas a min quedoume ben. Agora, se vosotros deixades infusionar máis tempo e tal, durante unha hora, lume baixo, despois deixades a refriar e tal, e vedes que o sabor sube para arriba, quitamos uns pouquiños de follas, vale? Pero moi gracioso, moi simpático, moi bo que quede algunha folliña por aí, Estos anaquiños quedan moi ben e agradécense moitísimo no padal. Bueno, vedes? Bueno, pois aí a darlle. Uá, esto xa aquí hai algún que diría culleradas comía meu iso mima. E que xa vou recendo moi bo. Ben, dalle outra máis a meixeiras. Vale, e veña, leite para dentro. Aí unha pouca e unha pouquinha máis, Aí e o resto. Vale, moi ben. Un cacharriño. Unha fonte, un cacharro de plástico, un tape, que irades. E 4 horiñas de congelador. Vamos a retirar isto. Para a pía, limpamos. A veces de facelo, Eu sei que moitos esta receita vai lle chegar e vai decir, sí, vou non facer. Moi ben, daqui pasamos por aquí. Eso é. E agora, se non entra aquí, temos 2 cacharros en vez de un, e xa está. Perfecto. E tapamos. Imos ao congelador. Vindes conmigo a dar un paseíño pola cociña. Cuidado, que aquí, polas mañás, pos a correr todo ao redor, das 15 voltas e faz uns 3 kilómetros. Vinde conmigo, anda, mira que digo con achadiñas. Vamos aí. Para dentro. Cando está? Cando este duro, é un xeado, non? Cando calle todo ben, este duriño xa está. 3 horas, 4 horas, falle falta, para vosotros é un chisquiño deste ollo. Agora. Temos o xeado listo.
Imos para allá. Imos traballar un pouquiño. Ben. A ver. A metade do xeado. O teño nun punto xustiño, moi rico. Facemos así. Aí. Aí. Cadradiños, vedes? E para qué? Porque imos a batelo. Unha culler e pasamos esta parte do xeado para aquí. Aí. Aí. E aí. Fago esos cadradiños porque despois integrase mellor, sabedes? En vez de botar así inteiro, despois bátese moitísimo mellor. Por iso fago este podedes meter así en anaquiños, tamén. Pero bueno, é o truquiño. Ben. E ben. Listo. Apartamos. Collemos 2, 3 aproximadamente marrón glacé para triturar e facemos o mesmo para axudar o brazo triturador picamos. Vale. Adentro. Aí está. Eso é. Aí está. Enchufamos. Si non, malimos. Inda que, bueno, xa hai que pensar algunha vez nun brazo triturador manual, porque tal e como vai. A luz, mi madriña. Vale, veña. Aí está. E facemos esta sopiña por aquí, Castaña con menta. E aquí temos a sopa. Vale, retiramos e montamos o pratiño. Eu dou unha idea, Eu dou unha idea. De aquí, collemos este chulo. E facemos así. Vai. Un chisco deste xeado. O fondo quieto. Aí, sen máis. Con 2 culleres. Traballamos. Esta culler é moi pequena. Un pouquiño, se queredes un sacabolas que ustedes na casa, vale. Pero se non traballamos así un pouquiño, e poñemos este xeado de menta. Cando collemos unha culler de esa sopiña que temos abaixo, xa veredes que cousa máis rica. Aí, aí, aí. Eso e iso. E aí fora. E agora, como último, collemos este pedazo de produto. Así sen máis, e poñemos por aquí, en anaquiños, que vaya collendo aí un pouco. E, co chocolate, preparada a culler, porque de verdad que está boísimo, boísimo. E facemos exactamente igual con uns anaquiños de chocolate. Así, vedes? Listo, chega, para o empratado e para darlle ese sabor. E listo para comer. Vémonos agora que vou coller unha ramiña de menta que teño aí detrás e vou poñer. Vémonos que viña a mesa no chisco deste ollo. Xeado de menta e marrón glacé. Nun cazo poñemos a infusionar o leite coa menta e unha vaíña de vainilla.
Deixamos a refriar e reservamos. Nun cunco mesturamos o ovo co azucre e blanqueamos. Noutro cunco batemos a nata sen que chegue a montar de todo. Trituramos as follas de menta co leite e reservamos. Mesturamos as xemas co leite condensado, nata, o leite coa menta e conxelamos. Trituramos parte do xeado cunha castaña. Facemos bolas co resto de xeado e empratamos e listo para comer. Un xeito de integrar esta maravillosa castaña que temos de marrón glacé nun prato como pode ser o rensixelo con un xeado que fixemos en nada. No chisco dun ollo, se non é polo arrefriado, facemos en 15 minutos, non leva máis tempo facelo. E a disfrutar destes grandes produtos que temos durante moitos anos e que podemos presumir como é o marrón glacé. Un biquiño e unha aperta, e ata outro día. Chao.